Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiáronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. ¿Buscas rigor, calidad, variedad, garantía? Ven a Automoción La Junquera. Es líder en Galicia en compraventa de vehículos industriales, nuevos y de ocasión. Camiones isotérmicos, basculantes con grúa, furgonetas. Servicio de reparación 24 horas a nuestros clientes. Automoción La Junquera. Un líder para salir ganando. Grupo Junquera. Latero Primero, empresa líder no sector do mar. Actuacións de saneamento no litoral. Instalación, mantemento e sondeos de balizas, faros, flotadores e pantaláns. Reparación de bateas. Consulte o seu presuposto sen compromiso. Latero Primero, innovación e técnico ao seu servizo. Imagina a casa dos teus soños? En Serdeco facemos a realidade. Encargámonos da xestión integral da túa vivenda. A nosa oficina técnica e os nosos profesionais traballan coa tecnoloxía e os materiais máis modernos. Atención personalizada e seguimento diario da obra, porque facer realidade o teu soño é o máis importante para nós. Serdeco Contratas, servizos profesionais de principio a fin. Estamos de volta e comezamos xa esta recta final destes últimos aproximadamente 25 minutos nos que imos falar de propostas en materia de infraestructuras e servizos municipais e se nos dá tempo, pois tamén falaremos de algunhas posibles propostas a nivel de bo goberno e relación ca cidadanía. Pero para non perder xa máis tempo, agardemos que aproveiten estes 25 minutos e cales serían as propostas do Partido Popular nesta materia? Que fai falta a nivel de infraestructuras para enriquecer Rianxo? Bueno, pois ademais de algúns equipamentos dos que xa temos falado, como no eido dos equipamentos deportivos ou nos parques infantís, pois entendemos que Rianxo ten que poñer en valor a súa fachada marítima. Neste sentido, nos apostamos, por unha banda, pola xeración de dúas sendas peonís, unha que iría bordeando o río Té e outra que iría desde o actual paseo marítimo hasta Punta Fincheira. Entendemos que, ademais, hai que completar esta actuación cunha renovación e cunha reordenación dos espazos portuarios. Neste sentido, entendemos que, a pesar de que agora o alcalde falou de algo que compartimos, que é necesario pois que utilizar espazos que non están dedicados pois a actividade portuaria para
disfrute dos veciños, entendemos que é necesario precisamente poñernos en colaboración con Portos de Galicia para obter eses espazos, especialmente para conseguir equipamentos deportivos que Rianxo non ten no centro urbano, pero tamén para o disfrute dos veciños. Neste sentido, queremos decir que hai un proxecto impulsado polo Náutico de Rianxo tamén, que contribuiría a remodelar esta fachada marítima e a poñer en valor algo que é moi importante, que a actividade náutica que se pode compatibilizar coa actividade pesqueira, que non son enemigas. Entendemos que hai que apostar por ese turismo náutico, que pode dar a posibilidade de que moita xente veña a Rianxo e poda despois pasear, poda mercar ou poda tomar algo nalgún local de hostelería e disfrutar das edificacións e do pobo en sí. Que infraestructuras habería que facer en Rianxo para esta nova legislatura, Mari Carmen? Eu estou de acordo tamén con el no da fachada marítima, pero recordaremos que ese é un proxecto que xa estaba da legislatura anterior e chocoume moito que, como xa estaba casi ultimado todo, que non se tivera feito. Esa é unha cousa que eu non entendo a clase de oposición que se fai en Rianxo. Eu creo que o grupo a corporación municipal compoñémola todos, uns teñen a obriga de gobernar e a tarefa, e outros desde a oposición deben de non só decir non, senón aportar proxectos, colaborar. Eu cando digo non a unha cousa é porque penso que outra cousa se debe facer, entonces debería de plantexala e pedirlle apoios aos outros, porque aí é onde Rianxo se enriquecería. Unha das cousas que non me gustou dende fora, porque, como sabedes, eu non estive nesta legislatura, é a falta de unión. Eu sei que somos contrincantes, sobre todo nesta época, pero despois temos un fin común importantísimo, que é levar a Rianxo para cara adiante. Eu non entendo como, se alguén tiña posibilidades de que eso e de facilitar que eso se fixera en Rianxo e outras cousas máis, non entendo como non se teña feito. Esa é unha cousa que eu teño aí e creo que son portavoz de o que sinte moita xente agora en Rianxo que nos está escoitando. Paréceme que debemos de ir á unión, porque na unión está a forza. Sí, propostas en infraestructuras. Básicamente é unha, sumarnos de algún xeito e reclamar esa aplicación do Plan de Saneamento da Ría 2009-2015, que ten, insisto, 4 millóns que deberían estar xa investidos en Rianxo, que estiveron orzamentados, forman parte do orzamento da Xunta para este ano e son fundamentais para mellorar o saneamento da nosa ría e das melloras no noso concello. A parte diso, hai tamén un plan que se vai pouco a pouco, porque son os recursos nosos que hai, que se vai desenvolvendo, que chega a varios millóns de euros e que é necesario tamén ir executando para que todos eses núcleos que carecen de saneamento se insiran na rede xeral e poidan sair deso. Cando non sexa posible, a nosa intención tamén é instaurar dous proxectos piloto para este mandato de depuración compacta mediante lagoas artificiais nas zonas máis afastadas que polo seu custo económico non compensa, por así dicilo, conectalos á rede xeral. Hai experiencias abondo neste senso para que os núcleos que están máis alonxados de Rianxo poidan ter unha depuración nas súas vivendas, pero conectados a un sistema de lagoas artificiais que depuren e teñan a mesma sistema de depuración con baixo mantemento e que poidan servir. E estou pensando, sobre todo, nas aldeas de máis lonxe do que son os colectores xerais. A parte é necesario un plan, e grazas á solvencia que se vai conseguir económica, tamén un plan anual de reparación das estradas, buscando que efectivamente o que hoxe son eivas e hoxe hai que evidentemente recoñecer que hai moito bache, que hai moita falta de mantemento. Por outro lado, outro día había unha manifestación a nivel galego de milleiros de motoristas que reclamaban o mesmo a nivel galego. Quero dicir que é unha situación que afecta a todas as administracións polo baixo mantemento que houbo nestes últimos anos. É necesario darlle volta a isto, cooperar coas administracións para que todos os tramos que corresponden a cada unha das administracións que nos poñamos as pilas e efectivamente invistamos en seguridade. Ademais diso, nos, a través do planeamento, creamos unha zona de aparcadoiro de intercambio na zona da rotonda de T, que permite tamén, por un lado,
ten unha zona que permite que os autobuses directos a Compostela paren sin deterse no propio Rianxo e poda haber máis servizos directos a Compostela, que é o que reclaman estudantes, traballadores que teñen que chegar cedo, pois ligado a iso hai unha pequena zona de intercambio de vehículos que está planeada no plan xeral, que non sufriu ningunha alegación que eu recorde, e pode ser unha área tamén de dinamización. Nós tamén, en área do que é iluminación, deixamos un concurso que, por honestidade, deixamos un concurso para sustituir todas as luminarias de alumado público a tecnoloxía LED mediante unha empresa de servizos enerxéticos. Hai que sacar o concurso, quedan os pregos feitos para que a corporación que entre estude, feita a auditoría xeral do alumado público e contempla tanto a sustitución de todos os cadros de mando para poñelos ao día, que permita rebaixas de luz, que permita programación informática, tamén a sustitución dos 4.000 e pico largos puntos de luz que ten o Concello e que servirían para ir abaratando en 10 anos a factura enerxética. Eso está para que a seguinte corporación, poderíamoslo facer agora, pero nos parece máis honesto que sexa a corporación que entra quen escolla o seu camiño. E xunto iso, xa para rematar, nos propomos un cambio no sistema de recollida de lixo que pasa polo cambio e inserción na Mancomunidade de Serra do Barbanza, onde nos acaban de admitir e onde entendo que debemos integrarnos como un sistema moitísimo máis respetuoso co medio ambiente. Si, neste sentido, en servizos municipais, en alumeado, en lixo, chega a todas as casas de Rianxo estes servizos básicos? Se non chega, habería que facelo nesta legislatura? Pois creo que un obxectivo irrenunciable é estender totalmente a rede de saneamento e completar o saneamento integral, como decíamos, paralelamente á mellora das condicións de vertido da actual depuradora, pero ademais tamén entendemos que existen eivas de determinados servizos. Cando estamos falando do tema da recollida de lixo é evidente, igual cando estamos falando da limpeza pública, e que o ve todo o mundo que as condicións nas que se está prestando este servizo non son as máis acaídas. Neste sentido, sí que entendemos que hai que introducir melloras, pero melloras de calado. Respecto da recollida do lixo, eu teria que decir que, ao mellor, sí, non sei cal é o método máis adecuado, pero, bueno, que sexa respetuoso co medio ambiente. Paréceme que debería de ser a Xunta a que nos proporcionase aos concellos a maneira de facelo o máis barato posible, reciclando sobre todo, porque me parece que é unha das cousas que fai falta moita concienciación, porque a reciclaxe non está, ao meu entender, sendo feita como se debe. Realmente, non sei se é culpa do Concello ou de outras institucións máis arriba, donde eu creo que a xente, algunha sí está concienciada e outra non. Entonces debemos de ir cara a unha reciclaxe facéndolles ver á xente que realmente o tratamento de residuos se van reciclados é menos costoso, o que supón para o medio ambiente. Todo eso eu creo que non está suficientemente explicado nin concienciado. Eu creo que debemos comunicarnos co veciño e a veciña máis, non só, xa dixen antes, que pensen que cando van ao Concello só van a por problemas, a resolver problemas ou se llos plantexaron, senón porque dende a administración local se fagan iniciativas de concienciación, de unión, de implicación da veciñanza, que, como dixen antes, eu creo en eso firmemente, entre todos podemos facer un Rianxo mellor, valorar máis o que temos, incluso ser críticos, pero críticos constructivos, non gratuitos como ao mellor acostumbramos a ser. Sí, apuntaba antes, Adolfo, unha cuestión relacionada neste caso coa maior eficiencia, con ese cambiar esas luces por outras, con outra tecnoloxía que gaste menos, e iso tamén repercute en materia medioambiental. Teñen propostas concretas vostedes nas súas liñas mestras de actuación en materia medioambiental, o Partido Popular? Bueno, pois, a parte da que
da que poñemos enriba da mesa de mellorar a rede de saneamento e da depuradora, pois entendemos que sí, neste sentido, tamén as sendas que propoñemos peonís, o que van a facer é poñer en valor un espazo natural que para o disfrute dos veciños, que hoxe está moitas veces non aproveitado ou mal aproveitado, entendemos que neste sentido podemos convertir nun dos atractivos de Rianxo estes espazos naturais que temos e que moitas veces non están suficientemente postos en valor. En materia medioambiental... Sí, entendo que cando falamos da senda do Té é completar a existente, porque neste momento xa hai un tramo de varios kilómetros a ambas marxes do río, que entre a Ponte da Laxe e a Ponte da Castiñeiriña, que xa está en funcionamento, que ten un mantemento que ás veces, efectivamente, en épocas determinadas, é menor do que podería ser, no sentido de que medra moito máis a erva, é imposible manter en estado de revisión cada día, pero, bueno, ainda outro día realizamos con Protección Civil unha limpeza do río e a verdade é que mantén un contorno tremendamente agradable. Entón, completar esa senda é evidente, tamén se utilizou a Brigada de Medio Ambiente que falaba antes para recuperar unha senda que había, o antigo camiño, hasta Pozo Bastón e seguir hasta as aldeas de Campelo en concreto. Ese é un traballo que tamén se pode realizar. Esta legislatura tamén conseguimos implantar 50 composteiros para realizar compostaxe en 50 vivendas. Están en camiño, a través dunha subvención da Deputación, outros 50 máis. Falaba antes da auditoría medioambiental que se fixo a nivel de iluminación, coa necesidade de evitar contaminación lumínica, e redundará tamén incluso no económico. Tamén entendemos que inserirnos en Serra do Barbanza implica, para o noso entender, apostar por un sistema moito máis permisivo ou máis acorde co medio ambiente, que ademais nos permite un tratamento comarcal do lixo, que vai traer, a súa vez, a posibilidade de renovar totalmente o parque de contedores, mellorando a limpeza, e cando falábamos de limpeza viaria, sí que teño de dicir que este goberno contratou por primeira vez unha empresa de servizos de limpeza, creou 4 novos postos de traballo, ademais reservados a persoas con discapacidade, reservouse ese concurso a través de empresas de inserción. Evidentemente, está chegando basicamente a un contorno, son 4 persoas nada máis. Vista a experiencia e o resultado, creemos que ese tipo de experiencia se pode ampliar e daría para tamén, a vez que se fai política social no sentido de contratar persoas con discapacidade, chegar a máis núcleos que agora nin antes se chegaba, e que moitos concellos tampouco teñen. Vio con ganas de apuntar algo, Norberto. Sí, quería dicir do tema de Serra de Barbanza, da adhesión a ese sistema, pois que o alcalde ainda non explicou, leva máis dun ano con este tema da adhesión e ainda non explicou o que vai costar, se ao final os veciños de Rianxo van a pagar máis adheríndose a este sistema ou van a pagar menos que o que pagaban cando estábamos en Sogama. Van pagar o mesmo. O que debería explicar igual é a Xunta é porque pon trabas a que nos insertemos nel e que non permite que nós, a diferencia de todos os concellos que forman parte de Serra do Barbanza, os 80.000 euros que deberíamos recibir polo tratamento do amarelo, a nós se nos quere negar. E se presiona a empresa para que a Rianxo en concreto, e non a ningún outro, a ningún dos outros concellos que forman parte de Serra do Barbanza, lle negan ese recibir diñeiro pola xestión do envase amarelo. E a Rianxo, eses 80.000 euros, que abarataría aínda máis a factura do que é na realidade, non se nos permite. Hai algunha man negra interesada en que nós non nos marchemos do sistema xeral e do pensamento uniforme do que é a xestión do lixo. E, evidentemente, Rianxo sabe, e así o fixemos nas contas, que non vai costar nada aos rianxeiros adherirnos a ese sistema, que vai seguir sendo o recibo igual, e iso manifestamos por activa e por pasiva. Pero, ollo, podería costarnos aínda máis económico se alguén non se empeñase en que nós non recibíramos o que xeneramos, que é separar, que temos os índices, ademais de separación do amarelo, do cartón, etc., moi por riba da media galega. Estamos 3 puntos máis. Nunca é suficiente, pero que estamos 3 puntos máis e de modelo, e así estuven nunha xuntanza co que agora é alcalde de Santiago, Agustín, e máis Custo de Benito, que lle berraban a un alcalde do bloque en concreto, de Monforte, lle dicía, facede como Rianxo, que vos sale moito máis barato. Pois eso, nesa reunión, poñíanos como exemplo de concello separador, e, sin embargo, ahora, cando nos queremos marchar, pois
por separar non nos queren dar o beneficio, non? Pois algunha man negra hai aí que oxalá, pois nalgún momento, porque ademais se inserirse nun sistema que non entende de colores, que hai concellos do PP, concellos do PSOE e concellos do BNG, por que non irnos a él, non? Ten coñecemento de alguna man negra neste sentido? Non, quero dicir que non, a única man negra da que podemos falar é que este tema é un tema que o alcalde leva xestionando durante máis dun ano, non sei como non tendo un concepto tan bo da mancomunidade esta, como non conseguiu que nos inseríramos moito antes neste sistema, como non explicou aínda aos veciños e ao pleno da corporación canto é o que vai costar este sistema, porque aínda non o fixo. Ben, estamos a piques de rematar, pero quería sacar algún tema máis. En materia, por exemplo, de transparencia, os grandes partidos a nivel estatal pois fan moito fincapé nesto, nos programas marco de cara ás eleccións municipais, pois falan moito de transparencia, concretamente o PSOE fala de abrir os concellos aos veciños e o PP en algunha ocasión comentou a necesidade de publicar o patrimonio dos alcaldes cando entran e cando marchen dos seus cargos. Non sei se vostedes estarían de acordo con estas propostas que se poñen en riba da mesa, Mari Carmen. Pola miña parte non habería ningún problema, porque eu creo que cando ves tes o encargo e, bueno, te sometes a votacións e queres ser alcaldesa ou alcalde, pois non ves a gañar. Eu creo que ves a gañar en satisfaccións se és capaz de facer cousas polo teu pobo, porque realmente é o que che ten que mover. Neste momento, se miras a maioría, bueno, é que agora tamén temos que ter en conta no marco no que nos encontramos e as noticias que están aparecendo todos os días, pero como lle digo aos veciños cando falo con eles, pois digolle, a política alta non ten nada que ver ca política local. A política local somos todos de Rianxo, son xente de Rianxo que, bueno, se atreven a dar o paso a que os elixades como representantes, e quero que se identifiquen que, así como eu son neste caso, pois podría ser calquera que se tuvera atrevido, porque eu creo que político pode ser calquera que teña unha inquietude de facer algo polo bien común, polo seu pobo, que sexa capaz de olvidar os intereses privados e ir sempre cara ao interés público e falar ca xente, e sempre que veñan a ti falando de cousas e aportando ideas para a mellora da sociedade na que nos toca vivir, pois serán atendidos sempre na medida das posibilidades. Cal sería a posición, neste caso do PP, sobre esta posibilidade? Abrir os concellos aos veciños, por un lado, e publicar o patrimonio dos alcaldes antes e despois de que saian. Pero non só o patrimonio dos alcaldes. Entendo que a transparencia consiste en garantir o acceso aos veciños, non só aos representantes dos veciños, de todos aqueles documentos que se tramitan no concello e que lles interesan. Pois especialmente estamos falando do que fai referencia ás retribucións, pero tamén ás subvencións, a procedementos de contratación, a custe efectivo dos servicios, a investimentos e a retribucións. Entendemos que hoxe hai unha serie de ferramentas informáticas que poden permitir incluso que este acceso a estes datos se poda facer online. Quero decir que en este sentido Rianxo, aínda que ten establecido xa unha sede electrónica, pero aínda ten que avanzar na tramitación electrónica de moitos procedementos para facilitar que os veciños podan, que así o desesan, podan realizar moitos trámites desde a súa casa, pero tamén é necesario avanzar na transparencia de todo. Neste sentido, non só das retribucións, non só do patrimonio, sino de todos os acordos que se adoptan. En onde se colocou o BNG neste debate? Todas estas propostas son ben recibidas e evidentemente asúmense, non hai ningún... Hai que tamén practicalas. En este senso, sí que podemos decir que a Corporación de Rianxo foi das máis económicas en canto á retribución dos seus cargos, con ningún posto de confianza, con apenas 2 retribucións con dedicación exclusiva, moi por debaixo do umbral que marcou a propia lei, e tamén practicamos a transparencia no día a día. No noso concello, sin estar obrigado, fomos quen de ter un pleno mensual onde sempre a última palabra a tiña o público para poder dirixirse, se así o desexaba, ao concello. Aplicamos unha mesa de contratación onde había participación dos 3 grupos equitativamente,
PSOE, PP, BNG, e donde os pregos se facían así. E máis, ademais estou particularmente tamén orgulloso de que os criterios sempre foron obxectivos a hora de adxudicar obras, donde o criterio económico pesou, e é facilmente comprobable que obra que se sacaba en Rianxo a contratación, obra que tiña unha rebaixa considerável de prezo. Lonxe de prácticas que deberíamos afastar e que tamén son de transparencia, que debería ser tamén de cambiar os procedementos de contratación, porque en moitos casos están mal entendidos, levan a un trato con determinadas empresas que non debería existir. E nós practicamos tamén, e foron criterios obxectivos os que fixeron. Eu creo que todo o que se avance en transparencia é algo que se avanza. Comparto totalmente o que decía a compañeira no sentido de que nós somos veciños de Rianxo que vamos vivir aquí, a vida pasa, volverá, cada que nos situará nun determinado lugar. E teño que decir tamén, e agora, especialmente, e quero usar este momento, que onte tamén sorprendeume ler que a candidata do Partido Popular queixábase de que o Concello de Rianxo non lle concedeu un local. Pois é rigurosamente falso que o solicitasen un local ao Concello de Rianxo para desenvolver o seu mitin. Teño que dicilo así porque vai contra a nosa querencia pola democracia, non? E non solicitou, e así o pode testemunhar calqueira que pida no rexistro un informe de si solicitou ou non algo ao Partido Popular para ter ali. Celebraron o debate onde quixeron, e efectivamente, pero que non digan que foi o grupo de goberno de Rianxo que negou espazos para que a xente libremente. Eu creo que si o solicitou. Non se solicitou. Podo demostralo e pode haber un informe da secretaria que testifique que non hai entrada no rexistro para iso. Se cadra non se fixo nin verbalmente a ningún elemento, nin ao personal de cultura non se realizou esa petición, sondeinos porque me molestaría especialmente que calqueira traballador negase un espacio tan sobre aviso, e non pode ser. Entón, nin o rexistro municipal registrou ningunha entrada ao Partido Popular, nin verbalmente ningún traballador da área de cultura que ten o auditorio e os equipamentos culturais foi interpelado para neste sentido. Entón, quero dicir que a nosa honorabilidade e o bo facer e o bo manexo da democracia eu creo que pasa tamén por ser riguroso nestas cousas. Quería dicilo porque, efectivamente, parece que estamos xogando duro nesta campaña. E aproveito unha segunda cousa tamén para condenar unhas pintadas que estaban diante de onde celebrou a presentación o Partido Popular, que condeno tamén que haxa quen intente con eses sistemas negar a libre expresión e que a xente poida ir a donde queira sin ter que ler pintadas nun edificio, neste caso privado, que me molesta tamén especialmente por ser un elemento patrimonial tamén de Rianxo, pero que sexa quen sexa, que, por favor. Agradecemos a súa sensibilidade neste sentido. Ben, quería facer unha última pregunta, teñen aproximadamente 30 segundos, vamos a intentar resumilo aí, sobre o seguinte. É que outra das cuestións que, sobre todo o Partido Popular, está facendo moito fincapé nos últimos tempos é a proposta de que goberne a lista máis votada. Quería saber cal é a súa opinión sobre este asunto e neste mesmo paquete, cal sería a súa intención se o día 24 non acadasen calquera das tres forzas políticas a maioría absoluta. Primeiro, que pensa da lista máis votada e segundo, pactaría con outras forzas políticas, o PSDG? Eu, respecto desa opinión, a lista máis votada enténdese que é a lista máis votada, pero extrapolando o dato do que pasou nas legislatura anterior, nas anteriores eleccións, pois eu creo que o que temos que facer é apartar as diferencias e mirar por Rianxo. Se é posible facer un goberno estable que Rianxo acepte, pois eu estarei disposta. De todas formas, sei de decir que eu loitarei con todo o que teña a miña man para poder acadar a maioría, porque me parece que son unha persona que, por suposto, vou porque quero Rianxo e as súas parroquias, por suposto, que eu son de parroquia, vivo, creo que podo aportar algo, entonces vou me esforzar por eso. Partido Popular, sobre estes dous aspectos, con cal se queda? Que é básico que a lista máis votada teña a posibilidade de gobernar. Eu creo que si os veciños dan a súa confianza maioritariamente a unha opción política, esa opción é que, en primeiro lugar, ten que intentar formar goberno. O Partido Popular está aberto, evidentemente, a calquer tipo de pacto, pero sempre cando se esa lista máis votada. O Partido Popular non vai a pactar, se non é a lista máis votada, non vai a pactar. BNG.
O normal en democracia e en moitos países europeos é que haxa pactos entre diferentes forzas para conseguir unha maioría social. Non sería lóxico que en Rianxo, co 30% dos votos que tivo o Partido Popular aproximadamente, se convertise e gobernase sobre o resto do 70%. Aí nós tampouco temos culpa de que o Partido Popular non teña con quen xuntarse para realizar este tipo de acordos que xa o sistema español xa permite e xa lle dá unha sobrerepresentación aos votos. Entón, eu non vou falar de pactos agora porque non os penso hasta despois das eleccións, mas evidentemente, se hai posibilidade de ter unha lista ou un número de votos mayoritario das forzas progresistas, non vou renunciar a iso, é evidente. Pero, bueno, neste momento, a día de hoxe, a posibilidade ou o escenario que buscas é ser ti a lista máis votada, evidentemente, e que capitanés como ten que ser o goberno que surxe. Ben, quedannos, señores invitados, quedannos 3 minutos. Voulle dar un minuto a cada un de vostedes para que se dirixan á ciudadanía, para que se dirixan aos veciños, mellor dito, de Rianxo, para facer ese último esforzo. Lembrolles que, como aínda non estamos en campaña electoral, non lles poden pedir o voto de maneira directa. Por lo tanto, ímolo facer precisamente comezando desde o menor ao maior partido en número de votos nesas eleccións de 2011. Por lo tanto, o PSDG ten a palabra Mari Carmen Figueira. Gracias. Un minuto. Simplemente aproveitar este minuto para presentarme ante os veciños e veciñas de Rianxo. Moitos deles xa me coñecen porque estiven en outras legislaturas. Creo que teño a experiencia de goberno suficiente para poder afrontar esta legislatura se eles teñen a ben elexirnos. Decir que estou orgullosa e con forza da xente que me acompaña na lista, porque son unha xente, é unha lista renovada, incluso, digo, novos en política, non teñen experiencia política, pero creo que eso non é unha debilidade, é unha fortaleza, porque a veces pensas que lle dera a moitos non ter pasado político. Entonces, simplemente eso, que somos de Rianxo e queremos traballar por Rianxo con todas as forzas, Rianxo e parroquias, donde tratemos de que nas parroquias vivamos de acordo ás condicións que temos, o máis cómodamente posible, e Rianxo é a vila que temos que recoñecer e é onde... Moi ben. Moitas grazas, Mari Carme. Polo BNG, Adolfo Muiños ten tamén 60 segundos. Si, foron os anos difíciles, os anos donde fomos quen de conducir a un bo camiño, a un bo porto, o que é a casa común de todos, que é o Concello de Rianxo. Chega agora un futuro máis esperanzador, grazas ao traballo e esforzo que se realizou, sobre todo a veciñanza, tamén a corporación buscando as ferramentas e os manexos necesarios para os asuntos públicos conducilos a un novo escenario, un escenario de máis ilusión que nos permitirá, recoñecendo todas as eivas que evidentemente ten o Concello, a un mellor camiño, pero tamén recoñecendo que se avanzaron en determinadas materias convertindo Rianxo nun gran referente cultural, nunha barreira tamén contra os recortes e contra os servizos sociais que se recortaban, manténdos e facendo un importante esforzo en todo ese tecido social e ese benestar que en Rianxo que non se notase. Por iso, queremos continuar 4 anos máis esforzándonos, traballando con humildade e facendo uso do que viñemos facendo hasta o de agora, que foi un enorme sentido común. Gracias, Adolfo. Ten tamén un minuto Norberto Uzal polo PP. Moitas gracias. Eu creo que os veciños de Rianxo teñen que darlle unha oportunidade ao cambio. De todo o que se falou esta noite neste debate, queda claro que aquí hai un bloque de votar a calquera das forzas políticas que se presentan distintas do Partido Popular, nada vai a cambiar, o goberno vai a seguir igual. Eu creo que Rianxo merece outro futuro, creo que Rianxo merece un goberno que sanea as contas públicas, un goberno que teña ambición, un goberno que busca a colaboración de outras administracións públicas para conseguir investimentos que son moi necesarios, un goberno que se saquen de darlle oportunidades aos veciños de Rianxo, que teñan oportunidades para o emprego, para o desenvolvemento económico, que se saquen de conseguir infraestructuras que todos necesitamos, que se saquen de ter ese paseo marítimo, esa ruta fluvial que todos queremos, que se saquen de acadar un centro para atención aos menores, que se saquen de conseguir uns equipamentos axeitados para os nenos. En definitiva, creemos que os veciños de Rianxo que queran apostar polo cambio,
pois deben apoiar o Partido Popular. Moitas grazas aos tres por cumprir ese tempo e moitas grazas tamén por estar aquí e explicarlle aos veciños e veciñas do seu concello cales son as súas propostas de cara a ese futuro. É tempo para lembrar que, como xa dicía ao inicio, hai outra forza política que é Rianxo en Común e que, por suposto, é outra alternativa tan válida como a calquera das tres que están aquí sentadas para que vostedes poidan votar con esa forza política. Lembrámoslle que non están aquí porque as normas de Canal Rías Baixas de cara a todos os debates de todos os concellos son as mesmas para todos e por eso iso impedíanos convidalos. En todo caso, repito, moitas grazas aos tres, Mari Carmen, Adolfo, Norberto por estar aquí e a vostedes, por suposto, tamén moitas grazas por acompañarnos un día máis. Ímonos a despedir, pero lembren que mañá volveremos neste espazo en Contrastes e será para analizar a situación do concello de Meaño. Ata daquela pasen unha moi boa noite. Adeus. Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granito Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granito Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. ¿Buscas rigor, calidad, variedad, garantía? Ven a Automoción La Junquera. Es líder en Galicia en compraventa de vehículos industriales nuevos y de ocasión. Camiones isotérmicos, basculantes con grúa, furgonetas. Servicio de reparación 24 horas a nuestros clientes. Automoción La Junquera. Un líder para salir ganando. Grupo Junquera. Latero Primero, empresa líder no sector do mar. Actuacións de saneamento no litoral. Instalación, mantemento e sondeos de balizas, faros, flotadores e pantaláns. Reparación de bateas. Consulte o seu presuposto sen compromiso. Latero Primero, innovación e técnico ao seu servizo. Imagina a casa dos teus soños? En Serdeco facémola realidade. Encargámonos da xestión integral da túa vivenda. A nosa oficiña técnica e os nosos profesionais traballan coa tecnoloxía e os materiais máis modernos. Atención personalizada e seguimento diario da obra, porque facer realidade o teu soño é o máis importante para nós. Serdeco Contratas, servizos profesionais de principio a fin.